Bueno, empezamos. Bueno, buenos días. Acabamos de rematar a sesión ordinaria do Consello e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da vicepresidencia primeira, é a aprobación dun proxecto de lei, que é o proxecto da Lei de Artesanía de Galicia. A artesanía, sector de gran arraigo na nosa comunidade autónoma, contribuye, sin unha dúbida, a serar marca Galicia e, por lo tanto, debe ser obxecto dunha regulación, dunha actualización da súa regulación, que se tiña moitos anos, e, ademais, unha actividade económica cada vez máis sustentable, xera emprego e, sin unha dúbida, está moi ben sellado no noso territorio. Por lo tanto, queremos conservar e recuperar todas as nosas manifestacións artesanais tradicionais, pero tamén queremos que o sector se saquen de poder adaptarse a todos os novos tempos e as novas necesidades que van surxindo. En definitiva, fusionar a tradición que supón a artesanía coa innovación para garantir tamén, é moi importante, a remuda xeracional. Por tanto, xa aprobamos o proxecto de Lei de Artesanía de Galicia para consolidar este sector e incrementar a súa profesionalidade e competitividade. Vai a actualizar e modernizar, como digo, hai unha lei xa, pero que ten máis de 30 anos e, por tanto, estaba necesitada de bastantes modificacións. Cales son os objetivos? Primeiro, conservar e recuperar as manifestacións artesanais máis tradicionais que temos en Galicia. Tamén potenciar o deseño e a artesanía contemporánea. Impulsar novas vocacións, é dicir, que novos artesáns e artesás se incorporen a esta actividade. Mellorar a rendabilidade dos obradoiros de artesáns. E, en definitiva, profesionalizar o sector e tamén dinamizar o rural a través deste tipo de actividade, porque moitos obradoiros de artesáns están localizados en concellos rurais. Hai varias novedades, por decirles algunhas das principais, se incorpora a posibilidade de creación de zonas de especial interese artesanal, que non é senón recoñecer aquelas zonas que destacan por contar cun colectivo artesán homoxéneo e activo e con moitos anos que teñen actividade pois vencellada a ese territorio. Por tanto, podrían ser declaradas estas zonas de especial interés artesanal. Pois, por exemplo, toda a zona onde se realiza a olería en Buño, as palieiras de Camariñas, as colareiras do Grove, bueno, por citar algúns exemplos. Queremos, ademais, como decía, un dos objetivos da lei, promover novas vocacións, facilitar a remuda xeracional, por tanto, ampliar o número de artesáns que hai en Galicia. A día de hoxe hai 831 obradoiros registrados en Galicia que comercializan, polo tanto, están registrados os seus produtos baixo o selo de artesanía de Galicia. O objetivo é incrementálos ata casi un 50%. Objetivo a 7 anos. Queremos chegar, xa digo, ahora hai 831, queremos superar os 1.200 no ano 2030. Medraron moito na última década, no 2012 había 432, ahora 831, e o objetivo é chegar ao 2030 superando a cifra de 1.200 novos obradeiros de artesáns. Tamén queremos poñer en valor os profesionais que levan mantendo anos esta actividade, por tanto, se incorpora tamén, se crea a figura de mestre ou mestra artesá, que vai distinguir excelencia e a trayectoria no eido profesional como artesáns e tamén cando se dediquen a tarefas divulgativas. Se diga unha nova figura, por decirles un requisito, hai varios para ter esta calificación de mestre ou mestra artesá, pero un primeiro é fundamental elevar no oficio polo menos 20 anos. Xa digo, en definitiva, esta lei o que quere seguir impulsando un sector que medrou moito en Galicia os últimos anos, que marca Galicia, pero que necesita tamén adaptarse para seguir medrando as novas circunstancias comerciais, económicas, de todo tipo que afectan esta actividade. Cambiando de Consellería de Facenda, un ano máis aprobamos, de acordo coa lei do Estatuto de Capitalidade de Santiago de Compostela, o convenio que a Xunta asina anualmente co Concello de Santiago de Compostela para contribuir a sufragar os gastos derivados da condición de capital de Galicia que ten Santiago. Está, xa digo, neste Estatuto de Capitalidade, aprobado por lei, asumimos obriga a chegar un financiamento e os autorizamos renovar este convenio, destinamos 2,39, casi 2,39, 2.400.000 euros ao Concello de Santiago para os custes derivados da capitalidade. Cambiando de área, turismo, aprobamos o plan de mellora de albergues públicos por importe de algo máis de 1 millón de euros. Queremos actuar en prácticamente, son pequenas actuacións
non en toda a rede dos 75 albergues públicos, 4.000 plazas de aloxamento que existen agora mesmo, que se engaden a todos os albergues de carácter municipal ou privado de asociacións. A Xunta ten 75 de titularidade autonómica, 4.000 plazas, e este plan o que pretende é, despois de rematado o doble ano Xacobeo, e vendo a afluencia constante de peregrinos que estamos vendo, un 25% máis que o ano pasado, a día de hoxe, que foi récord, vamos, a tendencia está nun 25% máis, o ano pasado recordo que foi récord absoluto, este ano imos camiño de igualarlo e probablemente superarlo se se mantén esta tendencia alta do 25%, por tanto queremos facer pequenas reparacións en ao redor do 90% dos albergues, en concreto 69 establecementos. Pintura, mellora de allamentos, cambio de mobiliario, garantindo a plena accesibilidade con bucles magnéticos nos albergues para os aparatos das persoas que necesiten usalos, para audífonos e aparellos dese tipo, inodoros adaptados, en definitiva, bueno, todo o que supoña mellora desta rede de albergues públicas que se engade a toda a rede de albergues privados que foi surxindo nestes últimos anos conforme se iba incrementando o fluxo de peregrinos. Cambiando de consellería, infraestructuras, un acordo relacionado coa ampliación da autoestrada entre Santiago e o Concello da Estrada. Saben, aprobamos no seu momento investir ao redor de 65 millóns de euros na ampliación desta vía de comunicación, que co objetivo final de que o viaxe entre Santiago de Compostela e o Concello da Estrada dure ao redor de 10 minutos, sen pagar peaxes ademais. Por lo tanto, hai unha ampliación de 8 kilómetros en dous tramos, un tramo de 3,5 kilómetros entre Ramallós e Pontevea e outro de 4 kilómetros entre Pontevea e o lugar de Orroio na Estrada. Pues, ben, o que autorizamos hoxe xa foi contratar a primeiro tramo que unirá Ramallós e Pontevea, 33,1 millóns de euros, e se vai licitar, logo do acorde de hoxe, xa de xeito inmediato este primeiro tramo, e mentras seguimos cos trámites, para posteriormente licitar o segundo tramo e completar eses 8 kilómetros. Consellería de Educación, acordos referidos aos comedores escolares, seguimos reforzando os comedores escolares para mellorar a calidad dos menús e da atención que reciben os alumnos. A situación é a seguinte, a Xunta asume a xestión de xeito directo e indirecto de 8 de cada 10 plazas de comedor que hai en Galicia. En total, isto quere dicir 417 comedores. Habería que engadir a estes 417 comedores algo máis de 203 concretamente que xestionan ou ben AMPAs ou ben concellos. Por tanto, serían 203 máis 417. Pois ben, destes 417 comedores que asume a Xunta de Galicia, hai 144 que son asumidos mediante o sistema de xestión indirecta, é dicir, contratación de catering. E a estes 144 é o que se refire o acordo que hoxe tomamos. O acordo consiste en destinar 25,6 millóns de euros, que son 7,2 millóns de euros máis que o contrato anterior, para xestionar estes, como decía, 144 comedores coas seguintes melloras. Primeiro, unha parte vai dedicada a contribuir a que as empresas podan facer frente a suba de precios derivados da inflación, que afecta moi directamente, falamos sobre todo de produtos alimenticios, que son os que máis notaron o precio de inflación e, polo tanto, hai unha necesidade de equilibrar as concesións sempre coa condición de que isto non repercuta nas familias, se non teria que repercutir nas familias, e, polo tanto, as familias galegas van seguir pagando o mesmo que estaban pagando e os custos de inflación son asumidos con este acordo. Recordo que desde o ano 2013 están conseladas as cuantías que as familias teñen que pagar polos comedores escolares e que 80% dos nenos teñen ou este servicio totalmente de balde ou pagando un euro por cada comida, como máximo. A parte de asumir os costes de inflación, tamén esta suba vai permitir aumentar o número de usuarios de comedores destinados pola Xunta de Galicia, é dicir, máis usuarios nestes 144 comedores. 1.400 máis ata superar os 13.000. Destes 1.400 que se incorporan, 600 eran alumnos de comedores que estaban xestionando AMPAs e que agora pasan a ser xestionados pola Xunta de Galicia. Están xestionando AMPAs ou concellos que decidiron deixar de xestionar, lóxicamente ese servicio ten que seguir prestándose, e o asume a Xunta de Galicia. Xa digo, asumirían os 1.400 alumnos máis e agora serían 13.000
os que estarían nos comedores gestionados de sitio directo ou indirecto pola Xunta de Galicia. Ademais, esta nova contratación vai supoñer unha serie de requisitos que terán que cumplir os adxudicatarios. Pois, por exemplo, todos os menús terán que ser obrigatoriamente supervisados por un nutricionista. As empresas adxudicatarias teñen que enviar unha proposta de programación de menús de carácter trimestral. Cada prato terá que contar cunha ficha técnica que inclúa ingredientes e cantidad de ingredientes de cada un. As empresas deberán contar cun listaxe dos proveedores para prestar o servicio e se dará puntuación na licitación as que, polo menos, a metade dos produtos os adquiran no entorno dos colexios os que van dar servicio. E tamén será outro elemento de avaliación positivo, pois que as empresas fagan propostas de actividades para fomentar hábitos saludables e que teñan un plan de residuos de tratamento respecto aos desperdicios dos alimentos. Serían unha serie de condicións que se porían nesta nova licitación para estes comedores que, insisto, supón aumentar en 7,2 millóns de euros a licitación anterior, máis dun 30%, con estas finalidades que lles decía. Cambiando de área, vicepresidencia primeira, o sea, aprobamos destinar 7,5 millóns de euros a unha nova convocatoria de axudas para promover o aforro e a eficiencia enerxética nas empresas galegas. Hai unha folla de ruta que vai abranger os seguintes anos e, polo tanto, este ano volvemos a convocar estas axudas que teñen, son 7,5 millóns de euros, que son, a última convocatoria, 92, foran 5,9 millóns de euros. Por tanto, serían 1,6 millóns de euros máis que na convocatoria do ano 2022. Obxectivos, pois que acadar un aforro conxunto entre todos os beneficiarios de 5 millóns de euros o ano en gastos enerxéticos e tamén reducción de emisións equivalente á plantación de casi un millón de árbores. Podemos chegar, con estas axudas se pode financiar entre un 35% como mínimo e un 55% dos custes das actuacións de eficiencia enerxética que se subvencionen de acordo co tamaño da empresa e cunha serie de investimentos que fagan estas empresas tamén. Cambiando de consería de infraestructuras, aprobamos iniciar unha estrategia cun objetivo moi importante, que máis nos vai a colocar nunha situación pioneira en España. Pretendemos que as 70 depuradoras que están instaladas e funcionando nas localidades de máis de 10.000 habitantes, incluídas as cidades, serían 70 depuradoras a día de hoxe dando servicio aos concellos de máis de 10.000 habitantes en Galicia, que acaden a neutralidade enerxética no ano 2040. É dicir, que chegado este ano, o 100% da enerxía que utilicen estas instalacións de depuración proceda de fontes renovables. Iso é a neutralidade enerxética, é un objetivo ambicioso porque a día de hoxe solo o 6% destas depuradoras están funcionando con neutralidade enerxética, é dicir, alimentándose exclusivamente de enerxías renovables. E, ademais, outro objetivo é reducir o consumo anual destas depuradoras, que na actualidade é o equivalente ao que terían 11.000 fogares. Tanto, queremos facer unha reducción sustancial do gasto enerxético que está habendo ahora mismo. Como se vai facer? Xa digo que hoxe empezamos esta estrategia, pero pasará por realizar auditorías enerxéticas periódicas, ir monitorizando os consumos para ver onde están as ineficiencias e tamén, paulatinamente, ir cambiando as fontes de enerxía actuais por fontes de enerxía renovables cando non os sexan. Ahora, por exemplo, xa de arranque, insisto que é unha estrategia que empeza agora, pero xa a primeira medida sería investir xa de xeito inmediato 300.000 euros en dotar de paneis solares a depuradoras que están en 7 localidades galegas de máis de 10.000 habitantes. Serían 300.000 euros, cambiaríamos enerxías contaminantes por paneis solares e este sería o objetivo ata chegar ao 100% destas 60 depuradoras as que vai a afectar esta estrategia. Consellería de Sanidade, hoxe tomamos un acordo para seguir millorando na formación dos profesionais sanitarios. Queremos facer máis atractivo o labor dos titores sanitarios, que é unha función, ademais, non remunerada e, polo tanto, ten que ter outra serie de estímulos que non só manteñan o número de profesionais da sanidade que agora mesmo imparten formación, senón, se é posible, aumentalo. Saben que hai cousas que se poden facer e outras que dependen do Goberno Central, por iso reclamamos sempre, pois, por exemplo, respecto á atención primaria, que non se exixa un número mínimo de titores para poder dar formación. De xeito que
por exemplo, de centros de saúde onde non hai máis que tres profesionais, pois pues, eses non poden facer, porque como mínimo teñen que ser catro, é dicir, que toda, se fa unha reducción que permita impartir formación en máis centros de saúde dos que podemos facelo agora mesmo, e así con outras unidades sanitarias. Isto non depende de nós, tanto reclamamos que se cambien eses criterios de docencia, pero que dependa de nós, sí que actuamos, e depende de nós intentar incentivar os titores dos sanitarios residentes para que se manteñan os que están e para que se incrementen o número. Na actualidade hai preto de 900 profesionais que desempeñan esta función de titoría que é imprescindible. Por lo tanto, o que queremos é o que leva este acorde a aprobar un estatuto do titor que lles dé unha serie de vantaxes a todas as persoas que decidan invertir parte do seu tempo en formar a novos profesionais sanitarios. Pois, que vantaxes? Por exemplo, contar con máis flexibilidade horaria, para ter tempo específico que lles permita adaptarse ao seu tempo ás labores docentes que teñen que facer a maiores, ter prioridade de acceso á formación continuada que se imparte o personal sanitario, no caso dos titores de medicina e familia poderán acadar os diferentes graos da carreira profesional en menos tempo, é dicir, dun xeito máis rápido, se son titores, e tamén terán máis puntuación nos baremos para cando se convoquen concursos de traslados. Por exemplo, estes que se están facendo últimamente a adxudicación de prazas en propiedade por concurso de traslados, aqueles que se sean titores terán máis puntuación nos baremos. Hai que decir que este decreto contou con achegas e suxestións, incorporaron prácticamente todas, de colexios profesionais, de sindicatos e de sociedades científicas, por tanto, están de acordo en que se aproben estes incentivos, e ademais queremos facelo de xeito inmediato. Os titores que se encarguen de formar os residentes que se van a incorporar despois dos procesos MIR ou SERGAS, en un tempo inmediato, xa disfrutarán destas vantaxes. Outro acordo de sanidade, este ten que ver coa contratación dos helicópteros que prestan o servicio de asistencia sanitaria urxente a través do 061. O se, acordamos destinar 10 millóns de euros á contratación do transporte sanitario urxente aéreo que coordina o 061 Galicia, como les decía, a través de dous helicópteros. É un contrato para 3 anos. Son dúas aeronaves, como saben, están operativas os 365 días do ano, dende a saída do sol ata o ocaso. Este contrato vai ter unha serie de melloras cuantitativas e cualitativas. As máis importantes, pois vai se ampliar o número de horas efectivas nas que se presta este servizo. A día de hoxe son 800 horas anuais e pasan a ser 850, é dicir, 50 horas máis de servicio de helicóptero. Tamén cambian as exixencias, aumentan todavía máis en canto a experiencia mínima dos pilotos en voos de carácter sanitario. Tamén será obrigatoria contar a partida con helicóptero de reserva por si algún dos dous helicópteros titulares se avería, en tanto, haberá que ter disponibilidade inmediata dun helicóptero para que nunca se resinta o servicio. E tamén se valorará a posibilidade de prolongar os horarios, aparte do número de horas que voen os helicópteros, os horarios de servicio durante o crepúsculo. Isto quere dicir que había unhos umbrais donde en función de cando se produzo o crepúsculo, a época do ano, o helicóptero saía ou non saía xa. Pois imos aumentar eses umbrais para que haxa máis posibilidades de que se poida prestar o servicio, aínda que este xa nos momentos finais ou nos momentos iniciais de prestar ese servicio dende que sae o sol hasta o crepúsculo. É unha cuestión xa máis técnica de máis ou menos minutos, pero estes minutos aumentarán e, polo tanto, aumentarán as posibilidades de asistencia destes helicópteros. Tamén outro contrato que ten que ver cos helicópteros de salvamento, pero neste caso referidos aos de Servicio Aéreo de Garracostas, ao salvamento marítimo que presta a Xunta de Galicia. Hai que decir que Galicia é a única comunidade autónoma que ten un servicio propio de salvamento marítimo. No resto de comunidades autónomas costeras este servicio é prestado directamente polo Goberno Central. Aquí tamén, pero a maiores, e dadas as características, somos a comunidade autónoma con máis quilómetros de litoral, con máis actividade pesqueira, polo tanto, creemos que está plenamente justificado, como ven sendo en dai moitísimos anos, ter un servicio propio a maiores. Está activo, sabendo tamén, as 24 horas do día, 365 días do ano, garante un tempo de resposta de 10 minutos ante calquera emerxencia. Estos son, a diferencia dos helicópteros sanitarios, helicópteros 24 horas. Finaliza o contrato actual o 31 de outubro, polo tanto, hoxe aprobamos sacar a concurso o novo contrato de salvamento marítimo por un valor total de 58 millóns de euros e unha duración inicial de 4 anos. Hai moitas novedades. A principal é que se busca claramente cambiar os dous helicópteros de guardacostas que agora mesmo están funcionando por helicópteros máis modernos e por iso terán
máis puntuación ás empresas que oferten helicópteros fabricados con posterioridade ao ano 2015, que ademais terán que ter unhos requisitos de mellora a maiores. Tienen que ter unha velocidade máxima igual ou superior a 150 nós, a capacidade ten que ser para 4 tripulantes e 12, ata 12 persoas rescatadas, 12 náufragos, a día de hoxe eran 4 tripulantes máis 8 persoas rescatadas, é dicir, se aumenta sensiblemente a capacidade, e tamén teñen que ter a posibilidad de facer rescates a unha distancia de 180 millas náuticas e cunha autonomía mínima de 4 horas. Bueno, xa digo, somos a única comunidade autónoma que mantén este servicio absolutamente justificado porque dende a súa creación aquí en Galicia no ano 90, hai xa máis de 30 anos, se salvaron máis de 1.700 vidas de persoas que estaban no mar e necesitaban esta asistencia urgente e inmediata. E último acordo, que será desenvolvido máis polo miúdo polo Consello de Medio Rural, como titular da Consellería que promove, é o que ten que ver co inicio da tramitación do anteproxecto de lei de loita integral contra os incendios forestais. Vai sustituir a unha actual normativa, xa existía, pero ten máis de 16 anos e, polo tanto, precisa actualizacións. O noso objetivo é que aporte unha nova visión máis global, froito da experiencia acumulada, froito tamén das recomendacións desa comisión de estudio que se creou tras os lumes de outubro do ano 2017. E esta lei, ahora xa digo, explicará máis polo miúdo o Consello de Medio Rural, pero, bueno, o que pretendemos é situar a xestión do territorio como medida de prevención fundamental, é dicir, impulsar as actividades agrícolas, forestais, gandeiras, hostibles, nas zonas onde máis recurrentemente se producen incendios. Xa estamos avanzando nesta liña, coa Lei de Recuperación das Terras Agrarias, para poñer en valor parcelas que estaban en desuso abandonadas, pero ahora damos un paso máis con esta lei, no que o que buscamos é unha visión integral e de carácter preventivo para loitar contra os incendios forestais. Digo que, para explicarla un pouco máis polo miúdo, doi a palabra ao Consello de Medio Rural. Moi bo día a todos e a todas. Como ben dixo o presidente, iniciamos a tramitación do anteproxecto de lei de loita integral contra os incendios forestais. Pois esta primeira diapositiva xa é unha declaración de intencións, a xestión do territorio como medida de prevención fundamental. O que procuramos tamén, disculpe un momentinho, aí, pois acoller a experiencia dos últimos anos. Como decía o presidente, logo da lei 3/2007, pois tivemos efectivamente toda unha serie de melloras que fomos incorporando con esa experiencia. Incidiu moito tamén a comisión do ano 2018, que parte da súa recomendación se acolle na lei de recuperación da terra agraria, que agora estamos complementando con este anteproxecto. E tamén tuvo que ver un traballo conxunto aí, pois, do dispositivo e da propia Universidade de Vigo coa presentación dunhas directrices que se acollen nesta lei en xaneiro do ano pasado. Polo medio, como saben, houve unha vaga de lumes non só en Galicia, sino no conxunto do territorio nacional, houve un decreto lei, o 15/2022 de agosto, e houve que facer adaptacións a este anteproxecto para poder acoller xa toda esa elenco de normativa que ten que ver, como digo, coa loita contra os incendios forestais. A lei define, en primeiro lugar, o sistema de loita integral contra os incendios forestais vinculado a un conxunto de infraestructuras, medidas e accións que ten como objetivo fundamental, e xo anticipo, a planificación preventiva. É dicir, a maior parte da lei, as maiores novidades están precisamente no avance desa planificación preventiva, na anticipación aos incendios forestais, procurando, na liña de entidades conservacionistas de carácter internacional, como WWF, apostar pola xestión do territorio rural, con actividade agrícola, gandeira e forestal sostible, para ter territorios resilientes fronte aos incendios forestais. Colocar devasas naturais, pois, soutos de castiñeiros, pastizais, viñedos, pois, outro tipo de actividade agrícola ou gandeira, naquelas zonas do territorio onde, por recurrencia de incendios, sabemos que é necesario ter esas discontinuidades. Leva tamén, pois, toda a regulación da planificación da vixilancia e da investigación, cun apoio forte, como saben, dende o ano pasado,
coa creación de unidade de investigación de incendios forestais e a propia Policía Autonómica están facendo un traballo extraordinario, os forzos e corpos de seguridade do Estado, no que se refire a esas tarefas de investigación das causas e, por suposto, a planificación do dispositivo de extinción baseado, evidentemente, nun servizo público versátil que poda facer traballos de extinción e prevención e, ademais, consecuentemente, adecuadamente formado. Neste sentido, quero sinalar pois, a recente posta en marcha das pistas de entrenamento no centro de Toén, o centro que temos ali para este tipo de formación, e, ao mesmo tempo, tamén, pois, todo o que ten que ver co esforzo que fixemos este ano, pasando o personal de 9 meses a 12 meses, e tendo, pois, 3.000 persoas dentro do Servicio de Prevención e Extinción Autonómico, ademais de outros medios, pois, adicados ás tarefas de prevención e extinción. Acolle novas denominacións, por exemplo, o que se refire o PLIFOGA, Plan de Loita Integral contra os Incendios Forestais de Galicia, que ten que ver co Decreto Lei 15/2022, acolle pois, as exigencias da normativa estatal, e, como novidade, trasladar que ten unha vixencia quinquenal de tal feito que, como precisamente un instrumento de planificación plurianual, ten esa vixencia quinquenal e terá actualizacións anuais. Acolle tamén a definición do Servizo Público de Loita Integral contra os Incendios Forestais, como lles decía antes, de carácter público. Quero recordar que este mesmo ano pois, incrementamos a dotación do capítulo 1 en 1,5 millóns de euros, precisamente para darlle ese carácter público tamén ás nosas brigadas helitransportadas. E recolle tamén toda a definición da rede de infraestructuras e equipamento de loita integral contra os incendios forestais, nos cuales pois, temos novedades tamén importantes que teñen que ver coa xestión do territorio e con mecanismos específicos pois, da loita contra os incendios forestais, como son as áreas estratégicas de xestión. Dentro do que son, como digo, a principal novidade da lei que ten que ver coa planificación preventiva, poñemos en marcha un mapa dinámico de perigo de incendios forestais. Pois o propio nome indica precisamente a importancia dese carácter dinámico porque vamos a traballar na zonificación do territorio, ademais con criterios vivos que van ir cambiando ao longo do tempo para sinalar aquelas partes do territorio que teñen un maior risco de ocurrencia de incendios forestais, tanto por cuestións históricas como tamén polo que poida pasar no futuro, por exemplo, pois que creza a maleza ou que haxa máis abandono e que, polo tanto, se incremente ese risco de ocurrencia de incendios forestais. E isto nos leva a delimitación das zonas de alto risco de incendios, isto xa estaba na lei anterior, pero sobre todo e como novidade importante das áreas estratégicas de xestión. As áreas estratégicas de xestión van ser actuacións cirúrxicas no territorio nos que en determinados puntos sabemos que temos que preparar moito o terreo pois para defender mellor o Servicio de Extinción de Incendios de Galicia ou para que poda atacar con maiores posibilidades de éxito os incendios forestais. Eso nos vai levar a dentro das zonas de alto risco de incendios pois delimitar esas áreas estratégicas de xestión. Diría que pois, a primeira lei autonómica que acolle un concepto que se está recollendo tamén nas directrices a nivel estatal. Tamén, acollemos dentro do que é a planificación da prevención unha aposta clara por facilitar aos concellos ese traballo porque vamos a ser o Servicio Autonómico o que asuma a planificación preventiva a nivel de distrito. Saben que en Galicia hai 19 distritos a efectos de prevención e extinción de incendios e, polo tanto, vamos a traballar conxuntamente, por suposto, cos concellos, pero asumíndonos pois, ese esforzo de prevención. E, polo tanto, descargamos responsabilidades dos concellos e sustituímos o Plan de Prevención Municipal polo Catálogo Municipal de Infraestructuras e Medios de Prevención. Quero lles lembrar que hai un convenio coa FEGAN no que están pois nestes momentos 289 concellos de Galicia e aquí ese traballo de facer o catálogo municipal de infraestructuras e medios de prevención fará a Consellería do Medio Rural no ámbito, como lle estou trasladando, dese convenio. Dentro dos sistemas preventivos, hai sistemas preventivos vinculados ao territorio e sistemas preventivos vinculados á poboación, eu destacaría, por primeira vez tamén nunha lei, nunha legislación deste tipo, a definición de paisaxe mosaico nas definicións da lei e cales son os seus objetivos, que basicamente é crear, xerar discontinuidades na biomasa con actividade agrícola, gandeira e forestal sostible, como dixo o presidente, pero ademais colocar esas discontinuidades na parte do territorio na que polos criterios técnicos sexa máis necesario por motivos de prevención. E para facer esta paisaxe en mosaico, pois definimos as paisaxes cortalume, que xa están definidos, como digo, en documentos de entidades conservacionistas, como trasladei antes, WWF define paisaxes cortafuegos, nos na lei acollemos a definición de paisaxe cortalume,
que ten que ver tamén moito coa Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia e co traballo que levamos facendo nestes dous últimos anos, tanto en polígonos cortalumes, agrupacións forestais de xestión conxunta, nas que primaremos pois aquelas que utilicen frondosas autóctonas naquelas zonas do territorio que nos interesa por criterios de prevención. Vamos a traballar para sustituir os desbroces nas faixas de seguranzas secundarias ao redor das aldeas por a plantación de frondosas ou actividade agrogandeira. Isto xa tamén se está impulsando a través da Lei de Recuperación e, por suposto, a gandeiría en extensivo, fundamental no territorio, non só pola extraordinaria calidade da carne desa gandeiría, sino que tamén pola defensa que fai do territorio, sobre todo naquelas zonas máis afectadas polos incendios forestais. 200.000 hectáreas, pois, que están os nosos gandeiros defendendo fronte aos incendios forestais, e vámoslo impulsar co plan de pastizais. Ese paisaxe mosaico que perseguimos, tamén, xunto cos paisaxes cortalumes, se vai facer a través da diversificación das masas forestais e da silvicultura preventiva. No que se refire ás faixas de seguridade, vou rematando xa, vamos a traballar pois coas que xa tiñamos, as primarias, secundarias e terciarias. Recorden que as secundarias son as faixas de seguranza, os 50 metros ao redor das aldeas. Aquí, como novidade, introducimos a facultade de poder ampliálas nos casos nos que se considere. É dicir, non todas as faixas se teñen que ampliar, pero si hai sitios nos que, por razóns de risco de incendios, pois igual é necesario facer unha ampliación e así se fará. Regulamos ben xa o tema das queimas prescritas como un mecanismo de prevención. Saben que a semana pasada que presentamos o plan preventivo xa advertimos pois que vamos a incrementar o número, traballando ademais pois cos colectivos que están implicados no territorio para poder facer estas queimas prescritas naqueles sitios nos que mellor funcionen para despois evitar incendios no verán. Definimos tamén a rede de vixiancia e detección de incendios con todos os diferentes ámbitos que ten, puntos de vixiancia fixa, a rede de vixiancia móvil, rede de vixiancia aérea, e me gustaría destacar dúas novidades, fundamentalmente a segunda que teña aquí nesta diapositiva, que naqueles casos de persoas titulares de infraestructuras e instalacións que dispoñan de equipamentos tecnolóxicos de biovixilancia, como poden ser parques eólicos ou outro tipo de concesións, pedimos ou establecemos na lei pois o deber de facilitar o acceso ao Servicio Público de Loita Integral contra os Incendios Forestais cando lle sexa requerido para vixilancia e detección dos lumes. Por último, por citarlle outras novidades, incorporamos un sistema de información á cidadanía. A semana pasada tamén, dentro do plan preventivo, presentamos un visor no que aqueles que teñan parcelas nas faixas de seguranza secundarias van a poder comprobar cal é o estado desas parcelas. Incorporamos un órgano colectivo pois para coordinar todo o traballo tamén coa parte do dispositivo e con aqueles que teñen organizacións que teñen que ver cos incendios forestais, que é o Consello de Loita contra os Incendios Forestais de Galicia. No que se refire ao ámbito interno do Servizo Público, se determina unha unidade administrativa que vai ligarse, ademais, aos grandes incendios forestais, esa capacidade multidisciplinar de analizar e prever e anticiparse na medida posible os incendios, os grandes incendios forestais. Regulamos a participación cidadán a través dos grupos de vixilancia municipal, das agrupacións veciñais, pois que poidan colaborar co servizo no que se refire a prevención e extinción de incendios, e tamén, como novedade, pois acollemos a posibilidade de fomentar aquelas actividades que, como decía antes, fagan cortalume, que fagan discontinuidades, actividades agrícolas e gandeiras, poderlle dar unha marca de garantía que as protexa e que, ao mesmo tempo, tamén sirva para facer a súa promoción. Que o cidadán, o consumidor final, entenda que determinados produtos, ademais de ser produtos de extraordinaria calidade, están tamén axudando no territorio a loitar contra os incendios forestais. Remato xa, apostamos pola xestión do territorio, sin ninguna dúbida, como medida de prevención fundamental para avanzar na loita contra os incendios forestais da nosa comunidade. Moitas grazas. Bueno, agora comeza a súa tramitación, estamos na fase de anteproxecto, se abre un trámite de información pública, agardemos que poida estar a disposición de ter o proxecto de lei xa para leválo ao Parlamento pois, no curso deste ano. As competencias non se tocan. O que decíamos é que dentro do marco de colaboración e cooperación entre administracións públicas, sabe que temos firmado o convenio da FEGAN
da entidade pública se haga, no que están 289 concellos, aí no sei un momento que fixemos foi colaborar cos concellos no que se refira ás competencias. Dentro da lei anterior, os concellos tiñan que facer o plan preventivo e agora o que facemos é que o plan preventivo vai a nivel de distrito e os concellos teñen que ter un catálogo actualizado dos seus medios de prevención. Pero tamén se arrecollemos na lei que vai ser a Comunidade Autónoma, neste caso a Dirección Xeral de Defensa de Monte, o que faga ese catálogo a aqueles concellos que estén dentro do convenio. Non. Vamos a ver, a previsión de orzamento, como todos os anos, é a que sale co Pladiga e coas medidas que dentro dos nosos orzamentos van a prevención e extinción, que son alrededor de 180 millóns de euros anuais. Moi ben, moitísimas gracias. Buenos días. Sareba a disposición de Galicia deuse unha cifra inicial por parte do Ministerio que rebaixou a Xunta. En todo caso, o que é unha realidade é que nos últimos anos foi moi escasa a construcción de vivenda pública en Galicia. Non sei cal é o motivo. E por outra banda, quería tamén saber o acordo que chegou onte o sindicato CEMS coa Consellería de Sanidade relativo sobre todo a melloras retributivas. Non sei se isto é un recoñecemento implícito de que existe precariedade nos entes profesionais sanitarios. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, bueno, efectivamente, o anuncio feito dentro do Goberno Central, o presidente do Goberno, era que dentro desa distribución de vivendas que se adxudicaban por Comunidade Autónoma, ofrecemento para adquisición, é dicir, porque sería a Saref e a Comunidade Autónoma terían con cargos nosos fondos que adquirilas, se falaban de 1.285 vivendas, esa foi a cifra que se deu. E hai un par de días, escasos días, recibimos unha comunicación da propia Saref, que ten esas vivendas que se anunciaran polo presidente do Goberno, dicindo que as vivendas que se ofrecen para adquirir son 42. De esas 42, solo unha está nunha cidade. Por tanto, isto é a realidade. Se fala de 1.285, pero o ofrecemento son 42. Veremos, ademais, o estado no que se atopan e se realmente son vivendas que se podan adquirir e destinar a vivenda pública, se están en condiciones de habitabilidade, se habría que facer reformas, se realmente están disponibles, donde están, todo isto, esta é a realidade de 1.285, insisto, 42. Respecto ás medidas, bueno, saben que hai escasos consellos, un mes aprobamos un ambicioso plan de vivenda para engadir unha cantidade importante ás vivendas públicas que xa existían en Galicia dentro do parque público que se oferta, tanto para adquirir en propiedade con vivendas de alugueiro. Por tanto, había traballo feito, pero somos conscientes de que isto é un problema, é un problema crecente, por tanto, hai que facer moitísimo máis. E non só dende o punto de vista de promocionar o alugueiro social, por exemplo, estas vivendas serían para eso, para poñelas a disposición ao alugueiro social, xa digo, por eso é un problema que só se xan 42 frente ás que se anunciaron, saben que hai pouco se adquiríramos un número superior da Saref, sin necesidade de tanto anuncio, e tanto plan como se fixo estes días dentro do Goberno Central. Ademais, hai outras medidas, recorden o aval, ese aval do 20% que aprobamos, creo que hai dous consellos para facilitar o acceso a hipoteca da xente nova. En fin, hai que facer moitas cousas para seguir avanzando respecto do que está feito. A outra pregunta, bueno, eu creo que foi unha boa nova que onte se chegara a un acordo. Isto está dentro unha folla de ruta que o Servicio Galego de Saúde, a Xunta de Galicia, está seguindo en materia sanitaria, que é facer melloras de tipo material, novos hospitais, novos centros de saúde, máis equipamento, e tamén facer melloras constantes nas condicións dos sanitarios. Por tanto, onte aprobamos unha subida na retribución das gardas como acordo máis significativo. Ahora mesmo está vendo unha mesa
sectorial onde se están explicando estas medidas e se está falando de outras, e, por tanto, aquí é unha folla insisto, unha folla de ruta de melloras progresivas. Outra cosa sería decir que quedamos estancados e, por lo tanto, que non hai capacidade de mellora. Claro que hai, non sae de calquera outra comunidade autónoma e está previsto seguir mirando estas condicións e onte foi un paso máis. Por lo tanto, dentro da normalidade, e o que sí que agardo é que isto inaugure unha nova época de diálogo donde os profesionais sanitarios entendan que falando coa administración que está disposta a escoitarlos e a tomar este tipo de medidas, e como se poden conseguir avances nun sistema como é a sanidade pública en Galicia, pois moi complexo, con moitos profesionais, con moitas derivadas, e polo tanto que require desa comunicación constante. Bo día. Bo día. O presidente Pedro Sánchez anunciou, creo que onte, que ia falar co presidente da República Francesa, con Emmanuel Macron, para que garanta que a súa parte, que a parte francesa do corredor atlántico vai estar lista para 2030. Quería preguntarle como valora e se entende que o goberno español queda deste xeito tamén condicionado para rematar as obras tamén nese prazo previsto. Gracias. Sí, bueno, saben vostedes como foi a evolución desta historia, o que manifestou o propio goberno de Francia a través do seu embaixador, decía que, aparte de poñerlle deberes ou marcarlle plazos ao goberno francés, tamén o goberno de España debía cumprir os seus propios compromisos e prazos. Estamos totalmente de acordo. Por lo tanto, o interese de Galicia para que se faga a conexión por Francia é que podamos conectar o que saben dentro do noso territorio. E para eso fai falta, volvo a decir, que eses 30.000 ridículos euros que están postos para a conexión dende Vigo ata a fronteira Portugal aumenten para que, unha vez que ademais que Portugal ten manifestado que sí que vai cumprir os seus compromisos no ano 2030, e, polo tanto, España tamén ten que facelo para conectar Vigo coa fronteira portuaria. A partir de aí, eu celebro que a actitude do presidente do goberno, porque tamén unha reivindicación de Galicia. Hai uns días o Lendacario Urcullo púsose en contacto comigo, falamos e me dixo que, tal e como acordamos no Cumio de Vitoria, iba a facer as xestións tamén diante do goberno central para que intercedera diante do goberno francés, que, por certo, cando foi o cumio entre España e Francia, o goberno español nada falou deste tema, e foi hai poucos meses. Bueno, celebro que agora o presidente do goberno, Pedro Sánchez, se dé conta que é unha necesidade, o que lamento é que celebro que faga isto, comprobo unha vez máis que hai territorios prioritarios para o presidente do goberno frente a outros. O Lendacari Urcullu mantén un contacto, inmediatamente ten unha reacción do presidente do goberno, lamento que frente a reivindicacións de Galicia non exista ninguna reacción e, ás veces, todo o contrario por parte do presidente do goberno. Debería ser para todas as comunidades autónomas igual. Boas tardes. Vou insistir en dous temas dos que xa se falaron. Quería lle preguntar como facilita este tipo de acordos cos médicos, con asociacións de médicos, que se centran sobre todo no retributivo, como facilita que a atención primaria, por exemplo, vaya mellor, e como redunda eso nun beneficio da sanidade pública. E por outra banda, como se vai garantir que non haxa un incremento nas listas de espera se non vai todo isto acompañado dun incremento do persoal, non? Tamén se está caminando, por exemplo, unha limitación das xendas que tamén reclaman diferentes colectivos da sanidade, pero se se limita, se se avanza tamén nese sentido, como se garante que non haxa máis problemas para atender os pacientes? E, por outra banda, no tema da vivenda, quería lle preguntar, sabemos que a Xunta anunciou un plan para aumentar estas vivendas protegidas para alugueiro, pero por que durante unha década, houve prácticamente na última década, desde que hai datos, anos nos que houve cero vivendas engadidas ao mercado por parte da Xunta? Por que a Xunta non actuou antes neste sentido? Grazas. Sí, un momentinho. Bueno, estou seguro que se melloramos as condicións dos profesionais que traballan na sanidade pública, lóxicamente, está mellorando a sanidade pública en xeral. Aquí falábamos, había unha reclamación de incremento retributivo, retribución das gardas, xa digo, o acordo principal de onte, por tanto, nos pareceu razoable. Xa digo que isto é unha folla ruta e é progresivo. Cada vez que se produce unha mellora, quere dicir un avance respecto da situación anterior. E foi
o que pasou onte, insisto, supoño, estou seguro que se melloramos as condicións dos profesionais da sanidade pública, eso redunda na mellora da sanidade pública. Respecto da, me decía vostede, da atención primaria, a reducción de listas de espera en Xeral, bueno, saben vostedes, aquí no este propio Consello de Asunta, máis dunha vez dimos conta da aprobacións de plans tamén con consecuencias económicas precisamente para facer plans de choque e reducir as listas de espera que, por certo, son bastante mellor que a media estatal, pero queremos seguir reducindas. Por tanto, son, decir, non son cousas diferentes, porque todo ten que ver con sanidade pública, pero son actuacións diferentes e simultáneas. E respecto á segunda pregunta, bueno, vou a decir, había un traballo importante feito, non teño agora de memoria os números exactos, pero o que falábamos de duplicar o que o número de vivendas de carácter social en alugueiro en propiedade, por lo tanto, había un traballo feito anterior. Os ritmos e as necesidades, bueno, dependen de cada momento, en que agora mesmo, frente a un problema detectado tamén polo Goberno Central, todas as administracións estamos actuando coa intensidade que denota o momento, por lo tanto, o que estamos facendo agora, insisto, construindo sobre o que xa estaba feito. Bos días. Teño dúas cuestións para vostede. Por unha parte, que lle parece que o delegado do Goberno se dedica a facer mítins nas municipais? E por outra, en relación á Lei de Vivenda Estatal, se pensa xunto a declarar zonas de alugueiro tensionadas? Grazas. Perdón, zonas de alugueiro, cal é a segunda pregunta? Tensionadas. Pode volver a facer a pregunta completa? Que estaba... Sí, se Xunta pensa declarar zonas de alugueiro tensionadas, zonas nas que o alugueiro nos últimos anos subiu por enriba duns parámetros básicos que se ponen como referencia e que supoñen un custe a maiores para... O aveiro da Lei de Vivenda Estatal, sí, decir. O aveiro da Lei de Vivenda Estatal. Vale, bueno, vamos a ver a primeira. Bueno, non teño absolutamente nada que decir. O delegado do Goberno, na súa faceta de membro do Partido Socialista, pode, efectivamente, é coñecido, me parece un ansia especial, ¿no? por estar presentes en moitos actos de todo tipo. Esa é a súa decisión, eu teño que respetarla e pouco máis podo comentar. Son as súas estrategias e, polo tanto, eles son quen as deciden. Respecto á segunda pregunta, bueno, imos ver, porque temos moitas obsesións, algunhas afixemos públicas facer respecto a esta lei estatal, vemos que hai moitas cousas que corrixir. Vai haber, ademais, unha reunión nestes días, estará a conselleira responsable cos asociacións e o sector relacionado con todo o obxecto desta lei. Vamos a escoitar as súas obxeccións e despois tomaremos decisións incluso sobre a nosa postura sobre a lei e as posibles reaccións, e tamén, mentras este en vigor, o que aplicaremos o que non. Eu prefiro remitirme a esta reunión do Observatorio de Vivenda, vai haber nos próximos días para decir o que imos facer. Sí, presidente, bos días. A finais de marzo, as principais federacións de autobuses reuníronse coa conselleira de Infraestructuras e coa de Educación nunha reunión que a Xunta non fixo pública e pedironlle que mude os pregos de condicións dos contratos que xa están en vigor para recibir máis cartos públicos e para mover libremente os autobuses dun contrato a outro en función das súas posibilidades, en vez de dotarse de máis autobuses por cada contrato, como se comprometeran. A pregunta é se participou vostede nesa reunión e se a Xunta vai aceptar esas peticións. Sí, bueno, imos ver. Moitísimas reunións ao longo da semana, se pode imaginar, algunhas se lles dá un carácter público, unha repercusión máis pública, e outras son reunións máis internas. Houve varias reunións, eu estuve na primeira reunión, onde me manifestaron pois as dificultades lóxicas que eu podo entender respecto a unhas concesións que se acordaron no seu momento, cando a inflación estaba prácticamente a cero, e a situación que tiñan neste momento, cando pois os costes son moi diferentes e, por tanto, repercuten incluso, según me manifestaron, no equilibrio financiero das concesións. A partir desa primeira reunión xa houve outra nas que non participeu, nas que se seguiu falando de posibles actuacións para un reequilibrio, pero tamén teño que deixar claro unha cousa, cumprindo estrictamente o que estaba nos contratos. Ainda non hai ningún acordo, bueno, o que... A necesidade de equilibrar as concesións estamos vendo respecto a obra pública, vimos hoxe co acordo respecto, nova licitación respecto dos comedores escolares, isto está en riba da mesa, non se pode descoñecer, pero tampouco iso en ningún caso pode implicar nin incumplir os compromisos firmados, nin facer outra cousa que procede ese reequilibrio cando se determine técnicamente cales son as cuantías. Eso se está facendo ahora mesmo, eu non podo
decir nin cales son as cantidades que se están manexando, nin cal será o resultado final, porque xa digo que ahora se está en conversas máis a nivel técnico nas que eu xa non estou participando, pero que esas conversas existen, igual que en outros concesionarios de servizos públicos que están na mesma situación, que creo que é perfectamente comprensible respecto a condicións que se pactaron nunha situación económica que xa me gustaría que fora ahora a que existía no momento en que se acordaron esas concesións. Alguna pregunta máis? Sí, bons días. Unha pregunta relacionada co tema do Consello. Falaba das dos novos adxudicacións para servizos de helicóptero. Esta mesma semana aprobouse no Parlamento unha iniciativa cos votos de todos os grupos para investigar a unha das empresas que leva precisamente os helicópteros de salvamento, que é Babcock, que agora é comprada por Parnes, por unha multinacional. Quería saber si van a estar ou vai a haber neses pregos algún artigo relacionado con isto, con que se compran determinadas incidencias, como é, sobre todo, os temas laborais dos traballadores. Vale, porque aquí no, na roda de prensa non saiu esa cuestión. E se, en este caso, Babcock poderá ser adxudicataria deses servizos. E logo, dúas máis que teñen que ver, unha, usted acaba de chegar dunha viaxe de América, precisamente a líder do bloque tamén viaxou o fin de semana a Suiza, e desde o ámbito nacionalista criticaron que usted usou esa viaxe precisamente de corte gubernamental para facer política, para facer ahora que chegan aos municipais o electoralismo, non? Entón, quería comentar que opina disto. E despois do acordo acadado onte cos sanitarios, aquí precisamente se anunciou de que os sanitarios non iban a cobrar si compatibilizaba a pública coa privada, e onte precisamente un dos acordos o que chegou é que si poden cobrar tamén os que compatibilizan ese complemento. Quería saber por que a Xunta agora permite iso cando fai unhas semanas anunciou que non. Gracias. Sí, o sea, son varias preguntas. A primeira, aquí creo que o importante é que a licitación actual que só está facendo e a futura, dende logo, ten que ter mecanismos para vixiar os incumprimentos, corresilos e, dende logo, sancionalos. Foi o que pasou. Teño aquí os datos, o actual contrato dos servicios de helicópteros de Gardacostas, a que ahora vai vencer e, polo tanto, se volve a licitar, levou a impoñer 6 penalizacións desde o ano 2017, hai outra en tramitación, 200.000 euros de sanción ao concesionario por incumplimentos que estaban derivados, según os datos que me apunta a Consellería, inoperatividade en algún momento dos helicópteros, carecer temporalmente de algún equipamento requerido no contrato, é dicir, cando se pactan as condicións e unha adxudicación, hai que cumprilas. Nos temos que ser absolutamente rigurosos nesta exigencia, cando se producen incumplimentos, reaccionar. Isto que pasa agora, isto que vai a pasar no futuro, con independencia de quen sexa o adxudicatario. Creo que isto é importante, saber que se prevén mecanismos e se os mecanismos funcionan, como acabo de decir. A outra pregunta, mire, nada sorprendente, a conclusión efectivamente, a portavoz nacional do BNG, o que ven a decir é que ela pode viaxar cando queira, pero non podo viaxar nunca porque sempre lle vai parecer mal. En fin, isto é moi propio do bloque, eles sempre poden facer o que queiran e os demais non podemos facer absolutamente nada e cando facemos somos obxecto do seu xuízo riguroso. Isto ninguna novedad que quere que lle diga. Respecto a última pregunta, o complemento específico. No, o que se falou, é certo que a día de hoxe, igual que Galicia era a única comunidade autónoma que mantiña esa incompatibilidade respecto da sanidade concertada e os profesionais que traballaban na pública ou na concertada, bueno, todo isto que se aprobou modificalo, como vostedes coñecen, hai uns meses. A outra cuestión pendiente é o complemento a maiores, e entendo que, polo que me pregunta, que se mantén en Galicia, somos a única comunidade autónoma, e que os profesionais sanitarios hai tempo que están reclamando, polo menos os representantes dos profesionais sanitarios, que se modifique. Esta era unha das reivindicacións, efectivamente, do sindicato convocante da folga e de outros. Onte se falou deso, pero non é que se acordara onte. Se falou que a Xunta de Galicia estaba aberto a completar, a, perdón, a completar, a, eh, eh,
contemplar unha modificación da situación actual, pero onte non se acordou absolutamente nada ni se decidiu eliminalo. Se falou da posibilidade de, ao fin e ao cabo, equipararnos a situación que existe, insisto, nas outras 16 comunidades autónomas, ou, bueno, 15 que teñen competencias en materia sanitaria, porque saben que Ceuta e Melilla é cousa do... sigue levando o Ministerio de Sanidade. Por tanto, falamos de ver a posibilidad de modificar eso, pero onte non se acordou absolutamente unha reivindicación, pero non houve ningún acordo sobre esa materia. Sí que se acordou, insisto, o dixen antes, aumentar a retribución das gardas, pero dese tema non houve ningún acordo. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias.